A verdade é que esta é unha pregunta moi complexa. Tanto no caso de homes como de mulleres, as causas poden ser moi variadas. Raramente se deben a factores médicos. Normalmente suele estar debido a factores psicolóxicos ou emocionais. O estrés, o medo, a tensión, incluso a ansiedade, poden provocar que non desfrutemos o máximo. Se estás preocupado ou preocupada de non facelo ben, vai a ser difícil que te relaxes e disfrutes, xa que o cerebro é o principal órgano sexual. Tamén, se estamos obsesionadas e obsesionados por acabar, é dicir, por correrse, iso vai a bloquear o prazer. O máis importante é gozar do proceso, non cumprir unha expectativa. Por outro lado, se non tes seguro que é o que che gusta, é máis difícil chegar ao orgasmo. A autoexploración é clave. Ademais, tamén nos encontramos cas expectativas irreais que nos crea a pornografía. Lembra, a pornografía non é real. Cada corpo é distinto e non chegar ao orgasmo nun momento determinado non quere dicir que algo vaya mal. Aprender a comunicarse e relaxarse adoita marcar a diferencia.